pa xentiña da boa. Aquí, rustrindo unha carcasa. Sabedes que imos a facer aquí? Imos a facer un caldiño, pero dos rápidos. Con este chouriciño, con esta cebola e con esta anaco de allo porro. Agora estou contigo. Fajo rustrido, porque así xa temos aí un aceitiño aromatizado que vai dar un sabor ao caldo, cuidado. Queda a segunda parte para facer ese caldiño, e que vou coller 3 liscos deste chourizo e vou torralos tamén aí. Entón o caldiño vai a saber así, entre polo, chouriciño, a cebola e tal, moi rico. Un caldo rápido, que podemos engrandecer calquera dos pratos. Sempre, claro, buscamos a proporcionalidade. Aquí fai falta pouca auga, porque imos a facer como unha empanada, pero que non é empanada porque non leva cebola, entonces non se comprende unha empanada galega sen cebola. Pero teño aí dúas masas e por dentro imos a traballar co repolo, con un bo repolo. Para darlle sabor a ese repolo, imos incorporarlle un chourizo crioulo, estos serán 500 gramos aproximadamente de tenreira picada, un dente de allo, un ovo que é para pintar un pouquiño a masa, e dentro tamén vou incorporar un pouquiño de queixo, que vai ir ao forno. Para ligar o repolo cas carnes, usamos un pouquiño de tomate. Este tomate picámolo ben, e vai a ser a parte de humidade. E despois, por que usamos o caldo? Usamos o caldo porque hai que cocer un pouquiño ese repolo, que vai a ir na mesma tarteira. Entón, podemos cocelo en auga ou podemos cocelo en un caldo rico, que vai aromatizar todo o prato. Sentido común, nada máis. E precisamos o repolo. Chamamos o gran Rafa Durán, non? É o fantástico, é o superheroe. É como dos niños me din, oye, pero os superheroes existen. Rafa Durán, o consigue todo. É o home conseguidor. Rafiña, por onde andas, amigo? Hola, Xoan, que amigo, oído no invernadoiro. Aquí o reporteiro recadeiro sempre disposto para servir o cociñeiro. E se queres repolo, eu levoche o mellor repolo do mundo. Non estamos en Betanzos, pero estamos moi preto. Estamos en Mandaio, na granxa deste home que se chama Chema, la huerta de Antía. Dixen ben, non? Sí, moi ben. Tedes repolo aquí. Temos. E moitas outras cousas, unha granxa ecolóxica, horta ecolóxica. Na cal plantamos moita diversidade de cousas, sí. Sí, non? Como te deu por dedicarte a isto? Bueno, foi por un tema de que eu son de Madrid, e quería vivir aquí no monte, e miña muller é de aquí de Coruña, e decidimos vivir aquí no monte. Ese galego tan perfecto... Bueno, ya levo moitos anos aquí e hai que practicalo. Además, gústame. De que parte de Madrid es? De Madrid, Usera. De Usera, aí do centro de España, está aquí falando galego e traballando en Mandaio. A ver, o repolo que facedes aquí, este que tedes, non é o típico repolo que todos recoñecemos co corazón blanco, non? Non, é tipo corazón de boi, bueno, non... Corazón de boi, gústame. Corazón de boi, sí. Bueno, non é tan grande como o de Betanzos, que se ve moi grande, sí. Pero bueno, ten tamén un toque máis dulce que outro. Bueno, é un repolo aquí se dá moi ben. Xa vexo. Chámase corazón de boi. Sí, corazón de boi. E vemos que están as folliñas un pouco roídas, isto é pola... Nos, claro, non botamos nada de merda, digamos, para nunca mellorito, ademais. Sí, nada de químicos. Nada de químicos, é todo natural. Por eso, bueno, hai alguna tal que, porque se coma isto non pasa nada. Ten que haber biodiversidade, ten que haber pasariños que se coman estos vermes. Un equilibrio, non? Exactamente, para conseguir un equilibrio. Cando sementades o repolo? Bueno, este repolo en concreto dáse todo o ano, se pode plantar todo o ano. Nos plantamos máis agora no inverno, sí.
que é cando máis a xente o pide, non? Inverno cerrado, porque xa refrescou, xa vos lo digo, que estamos aquí, que estamos abrigados. Como te gusta a ti comer este repolo? Unha receita, danos unha idea para Xoanqui, para os espectadores. Unha receta moi faciliña, nos lo comemos rehogado. Ai, sí? Sí. Porque o típico cocido, co bacallao, no Nadal, tal... Incluso me atrevería a decir que algunas veces tamén o metemos nas ensaladas, crudo. Sí? Sí. Crudo. Cortades finiño. Claro. Xoanqui, algunha vez fixo algunha receita con yogur, mostaza, esa salsiña con col ou con repolo cortadiño fino, ten que estar moi bo, o rehogado. E claro, así se perde menos as propiedades que ten, non? Home, claro. Se aproveita máis. Ten que ser gloria pura, gloria bendita. Xoanqui, valeche o produto ou non? Vale, perfectamente, amigo. Xa sei que sí. Pois aí cho mandamos, dá boa conta del, como digo sempre, e que salga unha receta fantástica. Graciñas, Chema. Moitas gracias. A ver que fai Xoanqui co repolo, Chao. Agur, amigos. Chao. Aquí andamos, dándolle voltas ao repolo. Ben, teño lavadiño, adiantando o chollo. Por si non botar aquí media hora lavando o repolo, e así xa o teño feito. É bon, rico. Dos que ulen, bo. E ten toda a razón do mundo. Así, eu tamén os fajo. Meto nos burritos. Esas tortas de... Eso non ten agua. Esas tortas, fajo cantidad de veces. Refogado, eu penso que como eso fago tamén, Sí, porque é moi doado de facer. Ademais, no wok. E despois, se queres que quede un pouquiño máis brandiño, metedes a tapa ao wok, deixades cocer con un pouquiño de caldo ou de auga, que sirve despois para desglasar tamén, e está de maravilla, pero de maravilla. Son destes repolos que cómense así, tenros, non fai falta cocer e botar aí unha cocción de moito tempo, non? Porque están moi ricos. Solamente o arume que ten xa é brutal. Bueno, teño aquí estes osos de polo, prácticamente, xa teño ben doradiño todo, e collemos, metemos 3 anacos de chourizo. Xa vos comentei, pero vos vou a comentar agora. Eu agora, este chourizo, poño así 3 anacos, isto que fago. O resto, o garbo. E sempre teño un chourizo rico para facer os caldos, sempre. Porque solamente me van faltando así anaquiños. Cando vexo que a mellor, oye, que pasa unha semana o chourizo non se vai a consumir e tal, vai a coller e tal, pois o conxelo. Pero se non, eu non podo faltar un caldiño, sobre todo, sabes, para que? Para as sopas dos cativos, para as cremas dos cativos, para darlle sabor. Evidentemente, eu cando fajo unha sopa, unha crema, para os nenos, nunca lle boto auga. Fajo sempre un caldiño. Bueno, pois sempre collo estes licos e desto vai agora para a porta da neveira para ir e aí me queda. Sí. Hubo un día tamén que me trouxeron, eu non sei que cantidad de chourizos destes para facer os chourizos ao oviño do inferno, pero moitísimos. Bueno, o tema é que non daba papado con eles, non? Eu xa repartí, non sei que, pero non me quedaron. Bueno, pois con esos chouriciños tamén facía os caldos. Partía pola mitad, eran ideais, pero ideais. Bueno, vedes o que está pasando agora, non? Todo este sabor a afumado, a pemento, do chourizo está quedando aquí. Vale. Comprendedes por onde vou. Como sabrá iso? Facedeo. Allo porro, aí en contacto. Ceboliña, e despois, se queredes botarlle algunha erva, eu non lle botaría. Porque non lle boto nada. Vosotros creedes que hai algo que supere este sabor? E que vai a quedar, por exemplo, ben o tomillo mesturado co repolo? Eu penso que non. Pode ser. Eu non o probo. Eu me gusta máis así. Disfrutar destes produtos que son de primeiro, unha vez que caen nas miñas maus. Bueno, cambio o tema, Coidado con ese caldiño, coidado. Agora, auga que xa teño aquí quente, aí está. Vai toda? Vai. Ben, chéganos.
En media hora temos un caldo decente. Se podes cocer a lume baixo durante 1 hora e media ou 2, mellor. Pero ahora, dentro de media hora colledes e probades. E para solucionar o tema do día, por eso interésame moito facer este tipo de caldos rápidos. Porque moitas veces pois non os temos. Son destas cosas que temos que ter no congelador para facelo. Agora, hombre, aí está. Para telo feito, precisamente para estes casos, non? Cando non temos tempo. Pero se non temos tempo, xa vedes que se temos un osiño, e se non temos ese oso, eu teño feito caldos con recortes que teño no congelador tamén de xamón. Esas partes de xamón que quedan, que son, moi grasas ou que son excesivamente fibrosas e demais, pois teño unha caixinha e vou metendo todos eses recortes. Os recortes de chourizo, os cubos de chourizo igual. Colles uns recortes de xamón, uns recortes de chourizo e faz un caldo rápido, pero enseguida, en 20 minutos, media hora, tes un caldo rápido feito. Interesante estas cousas, de verdad, porque son as cousas que engradecen un prato. Vale, aquí tamén isto doado, un pouquiño de aceite de oliva, virxe extra, nunha tarteira, nunha pota, nun wok, nunha tixola. Vou traer este chourizo que é o que vou usar, e isto, vaime chegar un. Entón, collémolo crioulo, abrímolo. Isto agora se desfaixa todo. Na tarteira queda todo desfeito. Quitámoslle, aí vai, fora. Por que lle botamos o crioulo, a carne de tenreira? Ou por que lle botamos cantas veces, non? Imos ao súper, encontramos xa feita a bandexa, xa vemos feita con... vai se desfacendo pouco a pouco. Xa vemos feita, pois, normalmente son 3 partes de tenreira por unha de porco. Ou 50-50, 50%. 50% de terreira, 50% de porco. E polo magro, buscamos esa grasiña para que non se faja tan seco. Por que botamos o crioulo? Pois pola sencilla razón que é esa parte de porco con esa intensidade de sabor, esa parte grasa, que xa nos vai aportar. Con un chourizo desto podemos amañar 1 kilo de carne de tenreira. Este enseñou o meu pai. Era o que facía xa moitos anos, collía e me mandaba á tenda. Me decía, tráeme 1,5 kg de carne de tenreira. Vale, abrimos así un pouquiño. Cuidado non rallar, Xa ten o alume, xa comeza a salir do crioulo. É moi agradable. Despois mesturado ca carne tan magra, non? Da tenreira. Témolo xeito. Pois meu pai era o que me decía, era o que me enseñou este truquinho. Trae un crioulo e con iso amañamos e queda estupendo. E cada vez que facía a carne picada, que claro, para nós, para os cativos, xa vos contei algunha vez, non? Que cada vez que enchía unha pataca, facía as patacas recheas, que as facía en cru, non cocía a pataca antes, sempre botaba a carne picada, e a carne picada con crioulo. E así nos meteunos pementos, cabaciñas, el enchía todo. Pero era o xeito de decir, xa verás como comen o pemento. Non, se queredes a carne, tedes que comer o pemento. O ideal é coller a pataquiña, a carne e un anequiño de pemento e para dentro. E así foi nos educando o padal. E a min vaime ben tamén, cos meus. Agora lles poño diante unha cebola rechea de carne así picadiña e papan nela mi madriña e as posola e non. A verdade, eu non me queixo, os meus comen todo. Pero é un xeito de facer as cousas. Que é o que lle gusta. Gustalle eso? Mételle carne, ao principio, pero con moita verdura. E despois a textura, o padal, vais adaptando, os dentes vanse adaptando, e despois xa comes sin problema. Non todos. Pero bueno, moitos sí. Cada neno é un mundo. E menos mal. E menos mal. Que non estamos robotizados aínda. Vale. Un alliño. Bueno, e tamén non me digades, estes son 4 ingredientes, Non me digades que aquí, oye, algún dirá, e non lle botarás hoxe unha cebola? Si queredes botarlla. Eu hoxe non. Vai ir así. O repolo vai me aportar suficientemente, vai a ser o prato estrela. Vai dar un sabor moi rico. E agora mesmo, antes cocido,
Non dice, o repolo, no caldo. Prácticamente non había nada máis. Agora, grazas que chegou a nós, pois, esos recetarios e formas de elaborar, compartir e vivir. E compartir os coñecementos, todos eses grandes cociñeiros que non paran de compartir. Gracias a eles, está pasando, vou lavar un poquinhas máis, está pasando o que está pasando, non? Está pasando que Galicia está florecendo, bueno, está florecendo xa fai tempo, pero agora mesmo é unha potencia mundial. A cantidad de cociñeiros de primer nivel que imos tendo por aquí. Que orgulloso estou deles, de verdad, moito presumo. Claro, oye, que eu non digo nada, os do País Vasco, cuidado, bueno, en todos lados. Pero aquí en Galicia agora estamos repuntando aí, despegando, vaca. Ben, imos torrar isto un pouquiño. Vou coller un cunco para cortar un pouquiño estes tomates. Bueno, os tomates, eu paso o tempo de amañar con eles e amañalos así, non? Vou poñer aquí. Pero, por que lle quito as sementes? Por que lle quito? Bueno, pois para evitar esa auga. Toda a concentración do tomate está aí. Cuidado, que a auga de tomate esta tamén, eso non a tiredes, porque é moi sana, é onde están todas as vitaminas, Que non vos parezca extraño coller esa auga de tomate, que ahora mismo a escoas e tal, e sacas, pois, a mellor 3 ou 4 culleradas desa auga de tomate. Eso incorporades a un aliño de vinagre, de aceite ou aliño de toda a vida para unha ensalada. E incorporades esa auga de tomate, mesturades ben e vai para dentro. Está estupenda, de verdad. Non tiredes nada. Non se tira nada, todo se aproveita. Porque ademais temos esa... para que queres eso? É que aí é onde está o bon, aí é onde o corpo verdadeiramente agradece, que é nas vitaminas, nas proteínas, nos minerais, dos alimentos. Por eso dixo moitas veces das tonas, porque é onde están nas peles de moitas froitas, a fibra. Xa falan, non? De o intestino, o segundo cerebro, xa chaman, non? De que tan importante como o cerebro. Dicen que é unha das partes descoñecidas ata agora, que fai pouco, onde verdadeiramente está investigando e temos que coidarnos, a barriguiña. Se non nos coidamos nós, que nos vai coidar, non? Bueno, un pouquiño de sal. Aí está. Un pouco de pimenta. O caldiño o teño aquí fervendo, vedes? Aí tapadiño para que non se me vaya nada da auga. Está aí concentrándose todo, ese sabor, eso que vai quedar espectacular. Como sabedes? Probando. Probade de todo, non vos cortedes. De todo. É o mellor xeito. Non perder oportunidade. E cando vades por aí de invitados, estades aí cheirando, ai, como faz eso? Como faz eso? Podo probar, insistide. É o xeito de facer o rexistro, non? Temos a memoria, ahora falamos de memorias, de 1 tera, 2 teras, non? E aí vai quedando todo dentro. Pois nosotros igual. O noso rexistro entra pola vista, polo tacto, polo fuciño. De verdade que está riquísimo. O arrecendo, probade a facelo. Un día probade a facelo, meterlle un crioulo en vez da carne de porco. Así variades tamén. Non facedes sempre o mesmo e tal. Bueno, listo. Vou baixar. 5, 4, 3, 2. Fora. Collemos o tomatiño. Ven para cá. Aí está. Faise antes así. E repito, non lle boto cebola, non lle boto tal, porque quero aproveitar, porque non creo que faga falta, non? Para esta receita tampouco. Pero se queredes, a cebola ou un allo porro acepta perfectamente. O que sí que non vexo moito, que me acepta da mellor moito, co repolo e o pemento, que non pasaría nada, co repolo tamén con pemento non... Pero bueno, non sei, vosotros pensade, tedes o rexistro que estábamos falando, non? Do rexistro este que temos na nosa testa sobre os diferentes sabores que probamos ao longo das nosas vidas, pois pensade, oye, pois eu penso que quedaría ben, bueno, pois adiante, non hai fallo.
Non vou a facer mal, de verdad que non. Aquí estamos mirando que este bo. Eso de unha cousa este boa, pois tamén é moi relativo. Nosotros cando aseguramos é porque hai un tanto por cento importante que di que está bo. Somos moitos os que non nos gusta a perfección. Moitos. Cada vez máis. De feito, existe a perfección. Bueno, témolo. Témolo. Isto fora. Isto non me va a facer falta ao final. Moi ben. Levantamos outra vez. 5, 6, 7, 8, 9. A tope. Adentro. Aí vai. Aquí caña, Imos a darlle ahora a brasa. Estar aquí, enriba da tarteira, pero con brasa. Bueno, mirad unha cousiña. Vou limpar isto. Voulle darlle esa caña, esta brasa. Aproximadamente, canto tempo estarei aquí? Aproximadamente, así con caña, 3 minutos non é que mosquite. 3-4 minutos, non hai que mosquite. Vémonos agora, nun chusquiño dun ollo. Agora. Ben, xa temos rustridiña a carne, temos o caldo feito. Embarcamos co repolo. Aí vai. Isto quitamos. Non sabedes o recendo que hai aquí nesta cociña agora mesmo con ese caldiño. Que rico. Xa lle embargamos con un pouquiño, que se vaya co vapor, que vayase facendo xa. Non podemos botar moito, non queremos cocer, porque despois temos que, inda que tapemos, despois o que temos que facer é quitarlle o exceso de humidade. Non podemos chegar e botarlle toda esa humidade en riba da masa. Por lo tanto, aí temos que xogar ca humidade. Si que agora a precisamos para que o repolo se faja un pouquiño, pero non é necesaria despois, non é necesaria non, ademais temos que evitala. Toda esa humidade vai quedar ligeiramente húmedo, bueno, pois como unha empanada, igual. Bueno, mirade, me deixades aquí un minutiño só. Un minuto é o tempo que me leva a botar todo isto, máis 4 ou 5 minutos de cocción. Unha vez que pasen eses 4 minutos de cocción ca tapa, e cando destapamos e miramos a humidade que hai. Entón, xa destapado, co lume posto, aí rectificamos. En 2 minutos vais evaporar todo ese exceso de humidade, vamos a deixar a refriar aproximadamente 4 ou 5 minutos que este morno, que podamos traballar con esta zaragallada e imos para aí atrás para hinchar a masa, vale? Vémonos agora, no xisco dun ollo. Agora. Bueno, pois aquí xa o temos. O recheo ainda me sobra aquí un pouquiño. Isto, para unha tortilla mallada, non precisa nada máis, 4 ovos, e faces unha tortilla con isto, que cuidado con ela, Moi polivalente, para facer canelóns, por exemplo, enrollamos canelos que poden ser de pasta ou incluso de xamón, con un lisco de xamón cocido, que xa os temos feito aquí. Listo. O sea, isto, cuidado que é moi polivalente. Por iso é moi interesante facer estas cousiñas. Bueno, vou pechala como unha empanadilla, non a vou pechar como unha empanada, non? E para iso hai un garfo, preciso dun garfo. A ver? Así. Aí o temos. E, por suposto, teño aí o campeón. Sempre atento, teño a Santi aí, mira, lanza Santi, grazas, amigo, claro. Mo pasa disimulado, non sabes? Normal. Que grande. Ben, bueno, despois tiro. Estiramos ben a masiña, axuntamos así ca outra. Vale.
e pechamos. Se queredes pechar, pois con unha empanada, pechades con unha empanada. Mirade, isto quixen facelo tamén así a propósito, de darlle a volta a bandexa do forno. Moitas veces, para traballar as empanadas, non sabemos como facer e despois andamos liados que se queremos pasalo para a bandexa do forno, que se non temos unha plancha, temos os bordes. Para evitar os bordes o que facemos é darlle a volta e cociñamos con ela así, exactamente igual. Dache máis xeito, non ten outro labor que dalle xeito. Bueno, pois non teño nada máis. O que vou a facer agora é pechar toda a empanadilla así todo ao redor, con paciencia. O que vou facer é pinchala, vou facer aquí un buratiño no medio para que respire, e despois creo que teño unha masa máis e ao mellor lle poño unhas tiras así, pero eso xa é maiores. Unha pintada e fora, non me queda nada máis. Enfornala aproximadamente uns 40 minutos a 200 graus, eso tamén depende de vos. A min góstame que a masa croque. O mellor xa gan con 30 minutos, xa miraría a ver. Que a masa croque, pero eso é máis do vosso gusto que do meu. Cada un ten o seu. E a min gústame que... Así que penso que entre 30 e 40 minutos non hai que nos quite. Vémonos agora, amigos, e xa co resultado, enriba da mesa. Agora. Nunha tarteira rustrimos o crioulo, a carne e o allo. Salpementamos, incorporamos o tomate e cocemos a lume forte 3 minutos máis. Engadimos o repolo e o caldo, tapamos e deixamos cocer. Montamos a empanada co repolo e o queixo, pintámola con ovo e enfornamos 45 minutos a 180 graus. Empratamos e listo para comer. Bueno, pois témola feita. E la está morna, Oh, que ben ule. Mirade, non sei se vos decatáchedes. Esquecime de botar o queixo. Puxeme a pechar a empanada e tal, non sei, o forno, meto no forno, e xa me saltei un compañero, o queixo. E eu, teño un disgusto tan grande. Non vos podedes imaginar o disgusto que teño de non ter o queixo aquí dentro. Enorme, eu non sei se botarme a chorar ou botarme, non sei. Vémonos outro día, vale, amigos e amigas? Isto tamén me leva un anaco. Epa. Ata outro día. Un biquiño e sede felices. Chao. O queixo.